O Señor sexa convosco. Proclamación do Santo Evanxeo segundo Lucas. Naquel tempo atravesaba Xesús vilas e aldeas ensinando camiño de Xerusalén. Un preguntoulle: Señor, e logo son poucos os que se salvan? El respondeu: loitade para entrardes pola porta estreita, porque vos aseguro que moitos intentarán entrar e non poderán. Despois de que o dono da casa peche a porta e empecedelos de fora a petar nela dicindo: Señor, ábrenos, el responderá: non sei quen sodes. Entón empezaredes a dicir: se nos comemos e bebemos contigo, e ti ensinaches polas nosas rúas. El repetirá: non sei quen sodes. Arredade de min os que practicade a injustiza. Daquela habedes chorar e ambos renxer os dentes, cando vexades que Abraham, Isaac, Jacob e todos os profetas están no reino de Deus, e que a vos botan para fora. E chegarán de oriente e occidente, do norte e do sur, a sentar na mesa do reino de Deus. Sí, hainos que son últimos e serán os primeiros, e hainos primeiros que serán os derradeiros. Palabra do Señor. Que significa para vos a palabra salvación? Salvación. Falamos moito do Salvador, o Señor. Hai pouco tempo, a principios de mes, tiñamos a festa da Transfiguración, que é a festa do Salvador. Salvador. Salvador porque nos dá salvación. De que nos salva? Que é eso de salvar? Salvarnos. Pouco antes do seu retiro, da súa demisión como Papa, cabeza referente da unidade da Igrexa de Bieito XVI, el falara nun documento de que o inferno, como posibilidade de condenación, todo o contrario do que é a salvación, non consistía en tormentos de lume. E houve un barullo, unha algarabía polo mundo enteiro, os periodistas: o Papa di que no inferno non hai lume. Pois claro. É dicir, temos que revisar moito estes conceptos de en que consiste o máis alá, en que consiste a salvación, en que consiste vivir en Deus, en que consiste vivir sen Deus, que será un non vivir. Se cadra o inferno, máis que ser quente e abrasador, é frío. Frío e terrible. Frío porque, cando falamos dunha existencia falta de amor, cando falamos dunha familia ou dun fogar que non é cálido, senón que é frío, cando a convivencia é fría, iso sí que é terrible. Desde sempre, os filósofos, os pensadores, os teólogos, Santo Agustinho, Santo Tomé, inspirándose tamén nos grandes sabios da antigüidade, falaron de que o destino do ser humano é ser feliz. Ser feliz. Non sei se vos fixastes que hoxe na misa a oración o que pedía era para todos nós, para todos os crentes en Cristo, a felicidade verdadeira. A salvación consiste niso, en que a nosa persoa, desde o punto de vista, podemos dicir, máis fundamental, máis radical, todas as ansias do noso ser de felicidade, de amor, de plenitude, de comunicación, de alegría, de festa no corazón, todo iso se cumpre, todo iso ten realidade, e todo iso está en Xesucristo, o Señor resucitado. El ofrécenos iso. E iso ofrécenolo xa
incluso como camiño. El é o Salvador e xa estános preparando para que esa realidade plena teña lugar máis alá. De vez en cando temos que volver a estas verdades fundamentais do noso destino e revisar un pouquiño, facer un repaso de como temos que entendelo. Que ben se está cando a xente se quere. Estamos a gusto. Que mal se está cando non somos queridos e nin somos capaces ou temos dificultades, resistencias internas para empatizar ou simpatizar cunha persoa. Tamén temos que revisar o concepto de eternidade, que parecenos que a eternidade debe de ser unha cousa que non acaba nunca. Pois non tanto iso, senón que é ausencia de tempo. É dicir, é verdade que non acaba, nin empeza, está aí, sí, estás en Deus. E Deus é distinto, Deus non pasa. E iso é unha garantía. Aprender a vivir pensando na salvación é o que nos pide hoxe o Evanxeo. Aprender a vivir pensando na salvación. E iso require, efectivamente, ir facendo os camiños que nos di o Señor. E un deles é responder ás súas convocatorias. Chámanos Isaías. Di Xesús no Evanxeo, virán de oriente, de occidente, do norte e do sur. Esta mesma asamblea hoxe tamén ten unha especie de espello desa profecía, é casi unha profecía. Aquí temos xente de Asturias, xente que veu de Alemania, xente que veu de distintos lugares desta cidade, xente de distintos puntos de Galicia. Temos, pois, unha pequena representación do que significa o pobo santo de Deus, que é un pobo sen fronteiras, sen límites, e que responde a que Deus o chama para ir facendo no mundo camiño de salvación. Esa é a nosa tarefa, que non é unha tarefa persoal, é unha tarefa de todos, da Igrexa do Señor. Amén.